Voltamos de novo a Casa da Luz para asistir á inauguración da exposición 5+1, no que cinco fotógrafos pontevedreses amosan a súa maneira de ver e de sentir a fotografía e, sobre todo, tamén as olladas diferentes da cidade de Pontevedra e de determinadas actividades do entorno. E agora vamos ver se un dos fotógrafos da mostra nos dá un par de minutinhos e nos conta brevemente hasta cando. Antonio Vidal. A pregunta é, hasta cando estamos a ver? Hasta 2 de enero podemos visitar a exposición na Casa da Luz. E se nos contas brevemente o que vai encontrar o visitante... Moitas gracias, Antonio. Mañá contaremolo no Arco da Vella e eu tamén personalmente animo a todos a que se acerquen porque hai algunhas imágenes realmente moi boas. Gracias, boa tarde. Gracias, igualmente.